Se si os datos da Secretaría de Estado de Turismo acreditan que España é o segundo lugar de destino turístico do mundo e a España chegan 67 millóns de turistas estrangeiros e a Santiago chega un millón 200 mil, é evidente toda a capacidade instalada para seguir crecendo. É certo que nós non vamos a competir co turismo rápido nin co turismo de sol e praia de persoas do norte de Europa ou de outras latitudes, ese turismo xa está instalado no Mediterráneo e en outros lugares. Nos vamos a ofrecer unha actividade e un producto absolutamente distinto. E, en consecuencia, a nosa estrategia turística non pode ser coller simplemente tour operadores para que enchen de turistas de estancias cortas aproveitando determinados paquetes de baixo custe. Ese non é o noso objetivo. Pero sí é certo que se a España chegan 67 millóns, a Galicia poden chegar boa parte desos 67. É certo, polo tanto, que o turismo xera economía, pero o turismo xera tamén equilibrio territorial, xera vitalidade do noso rural, xera capacidade de preservar o patrimonio e, sin dúbida, supón a capacidade para difundir a nosa cultura, a nosa lingua, a identidade do noso povo,